pasado venres 22 de abril, nos Cines Norte de Vigo estrenouse o documental Parias de la Tierra de Rosa Valiente e Rodrigo Bodsano, un repaso aos primeiros 100 anos de existencia do Partido Comunista de España. O cárcere, o illamento, a precariedade, deron históricamente orixen a algunha das grandes obras da literatura e o pensamento. No caso que nos ocupa, a xestación do documental Parias de la Tierra foi o confinamento domiciliario da poboación de marzo de 2020 e o consecuente parón total das actividades culturais en xeral e do audiovisual en particular, o que levou a Rosa e a Rodrigo, que terminaran recientemente os seus estudios de produción e dirección cinematográfica, respectivamente, e que naquel momento estaban a traballar nun proxecto documental que se suspendeu pola pandemia, a pensar que, xa que o seguinte ano de 2021 celebraríase o centenario da fundación do PCE, sería moi oportuno e adecuado o realizar un documental sobre este tema. Resumir a historia dun partido como o Partido Comunista de España nun período tan convulso como o que vai dende 1921 aos nosos días nun documental de menos de 2 horas non é tarefa fácil, pero escoller a forma concreta non é menos complicado. Aínda que creo que Rosa e Rodrigo tiveron claro enseguida. De todas as orientacións posibles, elixiron sin dubidar situar no centro do relato o punto de vista da militancia anónima, daqueles que deron moito de si mesmos, algúns todo, incluso a vida propia e das súas familias, sin recibir a cambio máis que o esquecemento da sociedade que axudaron a construir, e moitas, demasiadas veces, o rexeitamento das súas propias familias e a ignorancia dos seus camaradas da dirección. E pois a visión da historia de un partido manchado na loita polas liberdades, a que, xunto co guionista Guillermo Zapata, nos propoñen Rosa Valiente e Rodrigo Bodsano. Conscientemente escolleron unha visión emocional e emocionada, subxectiva pero honesta, afectiva pero non propagandística. Non a visión do historiador de laboratorio, sino a visión dos protagonistas mínimos da historia cotiá do PCE, as historias dos que estaban no terrón, na máquina e na escola, manchándose as mans nela, implicándose nela, participando das súas luces e as súas sombras, cos seus medos e as súas miserias, pero tamén os seus triunfos e alegrías. E non porque outra óptica non fose válida, non porque pretendesen con esta formulación esconder todo aquilo que non gusta ou gusta menos, senón porque é esta precisamente a que lles interesa como cineastas. Tiven os meus primeiros contactos con Rosa Valiente e o proxecto de Parias de la Tierra a finales de 2020. Supoño que, grazas ao artigo de Manuel Asende no País, oíran falar do meu arquivo de Super 8 e o seu contido. E podo afirmar que, a pesar do abismo xeneracional do que tanto se fala, surdiu entre nós unha forte corriente de simpatía e solidaridade, e que dende o primeiro momento tiveron a miña colaboración sin límites no proxecto. Falamos moito e buscamos moito nas miñas películas de Super 8, imaxes das primeiras manifestacións da transición en Vigo, das primeiras festas do PCE na Casa de Campo de Madrid, e algunha que outra secuencia que serviron para completar as imaxes obtidas doutras fontes e fornecidas por moitos outros colaboradores desinteresados. Pero para levar adiante o proxecto, ademais da idea, o punto de vista, a óptica, a oportunidade, o equipo, a capacidade, a ilusión e as forzas, necesitamos algo máis, o financiamento. Cabe dicir que dende sempre a arte foi financiado polos poderosos, a nobleza, a igrexa, e somos moi conscientes de que quen paga manda. Pero algunha vantaxe habían de ter as actuales redes sociais. Neste momento temos nas nosas mans ferramentas con que agrupar os poucos de moitos para converter en realidade unha idea que vai directamente contra do sistema capitalista. E Rosa e Rodrigo, aproveitando outras experiencias anteriores, debo citar especialmente o documental de Marcelino Camacho, O posible e o necesario, poñen en marcha unha campaña de financiamento colectivo a través da plataforma Goteo, que é precisamente un proxecto dirixido e xestionado por unha organización sin ánimo de lucro para así asegurar que os principios do filme mantéñense en todo o desenvolvemento da campaña.
Esta forma de financiamento ten para eles, ademais das clásicas vantaxes do espectacular aumento da visibilidade da causa, aumento da recadación, aforros de tempos e custes, etc., as máis importantes ligadas á aparición na conciencia dos adherentes dun sentimento de pertenza a unha comunidade e a implicación personal no triunfo dun proxecto que inevitablemente acabaremos considerando como propio. Alcánzase o obxectivo de financiamento. Supérase rapidamente os mínimos necesarios para a viabilidade do proxecto. E moito esforzo constante despois, moito fervoroso traballo de moitos, Rosa Valiente e Rodrigo Bazzano na produción e dirección, Guillermo Zapata no guión, Carlos da Pena na ilustración e animación 3D, Raúl Pena na fotografía, Fernando Hernández como asesor histórico e as especialísimas colaboracións de Juan Bardén na banda sonora e Petra Martínez na voz en off, que un filme é o resultado do traballo colectivo de moitos, temos na pantalla grande esta espléndida realidade que, na miña opinión, axuda a comprender nesta sociedade que cada día compra máis o relato da ultradereita que o Partido Comunista non é unha anomalía democrática, senón unha realidade cada vez máis necesaria. Creo tamén que a gran virtude dos autores de Parias de la Tierra foi ser capaces de convertir 100 anos de historias posibles nun relato coherente e ben construído dos feitos históricos máis relevantes nos que o partido xogou un papel importante dende unha óptica emocionada, subxetiva pero honesta, dos narradores directamente implicados para construir con eficacia o relato alternativo ao relato oficial. Ese relato que pretende arrebatarnos o protagonismo no proceso de construción da democracia e da consecución das libertades en España. En palabras de Rosa Valiente, o documental Parias de la Tierra proporciónanos elementos para a reflexión acerca do que significa ser comunista en 2021. En algunha medida, tenta achegar unha mensaxe positiva que nos faga mirar cara ao horizonte con esperanza. É importante, continúa, que a día de hoxe o partido teña 2 ministros no goberno da nación. É importante, pero anecdótico. O verdadeiramente importante é que tamén dentro de 10 anos, de 20 anos, de 50 anos, o Partido Comunista sigue estando aí, o par dos que loitan por un mundo mellor e máis xusto, por unha terra sen pari.